Bueno, gracias a todos. En primeiro lugar, darlle grazas ao centro por permitirme estar hoxe aquí. Para min é unha honra, como exalumno, estar hoxe aquí presentando o meu proxecto, a Chave de Bascuas. Moitos de vós creo que xa o coñecedes. Isto empeza como o meu proxecto final de grau. Eu estudei produción, despois estudei comunicación audiovisual. Entón, primeiro vamos fazer a presentación, despois explicaremos un pouco da miña trayectoria desde que salín do instituto hasta no día de hoxe, que estou traballando en Stop People, unha das cales é Movistar Plus. E pois tamén lle faremos unhas preguntiñas aquí aos protagonistas da Chave de Bascuas. A mí o que máis me gustou foi unha toma que despois veremos, que é cando gravamos o último día no dron, cando é un prado que estábamos correndo. Acórdame que lle molestaba un zapato a Teresa, tuveronlle que poñer unha tirita e despois, buf. Cantas veces vos fixen correr ese prado? Sobre 20. E decíame, outra vez, eu, sí, hai que gravarlo outra vez, porque tíamos que facer diferentes tomas para despois elixir a mellor. Te acordas dese día? Sí, acórdame. Acórdame moi ben. Sí. Coméntanos un pouco como que facías nos teus tempos libres cando non tiñas que gravar. A ver, home, xogaba no entorno porque ese lugar era moi bonito e había moita vegetación e tamén comer, porque tiña moita fame e, ainda que fose divertido, tamén cansábase. Así que, pois, xogaba con Abel, pasábamos moi ben, porque, como digo, o entorno era moi bonito e había moita natureza, e gustou moito. E no teu caso, que facías? Pois, primeiro... Sí. Pero primeiro esperar a que Teresa comera e despois xogar con Teresa. Se volveses a facer un proxecto, ti ou calquera persona, eu apuntaría o meu casting.